O millonario estaba en unha reunión de negocios, en seu escritorio na movimentada Avenida Paulista e depois de día corrido quería apenas chegar en súa mansao e descansar. Porén nem tudo ocorre como planejamos, ás veces, o senor destino prega pecas. E foi o que aconteceu. Seu carro no final da movimentada avenida furou o pneu. En cuanto o seguro nao chegaba, o millonario resolveu tomar o café na cafetería. Logo ao entrar unha joven chamou súa atencao. Era Giovanna, a atendente máis linda que já había visto. Era charmosa, escondida entre predios comerciais no coracao da cidade. Com seus cabelos presos en coque despretensioso e avental florido, ela era conecida por servir cafés con frases escritas a mao nas xícaras. Pequeños gestos que tornaban o día dos clientes máis leve. O millonario con seu terno preto, moito elegante, sentou e observou a joven. Percebeu que non importaba a presa da mana. Ela sempre recebía a cada cliente con sorriso suave e palabras delicadas. Súa voz era basa, más firme. Seu olhar, calmo, parecía ensergar além da superficie. Giovanna aproximouse, como facía con todos, con leveza e simpatía. Para días cincentos, café forte é unha frase que abraca o coracao, dice, ao entregar unha xícara como a frase, a alma sabe o camino. Confíe. O millonario, Lorenzo Ferraz, leu a frase e pela primeira vez en moito tempo, parou. Non era o café que o sorprendera, mas a sensacao de ter sido ensergado por alguén que nem sabía seu nome. Había algo na forma como ela falaba, na presenca tranquila, que o desconcertaba. Ele voltou no día seguinte. E no outro. Sempre no mesmo horario, pedindo o mesmo café, recebendo unha nova frase. Comecou a facer perguntas úteis, tentando entender que era aquela muller que parecía tao simples e, ao mesmo tempo, tao profunda. Giovanna, sen perceber, despertaba curiosidade e malguem acostumado a lidar con cifras, reuniones e aparencias. Había nela unha autenticidade rara, unha ausencia de presa, como se seu tempo interno fose guiado por outro relogio e parecía ser a persoa ideal para participar do seu próximo negocio. Depois de 2 semanas, o millonario decidiu revelar quen era. Apareceu fora do expediente, cando a cafetería estaba veicia. Contou sobre seu imperio hoteleiro, sobre os eventos sociais que precisaba frecuentar, sobre a presao da imaxe e da aparencia. Dise que precisaba de unha acompañante, unha noiva de aluguel, para o ciclo de eventos que envolvería merancas e contratos con investidores conservadores. E que, en troca, oferecería o milao de reais. A proposta foi recibida por Giovanna con silencio. Non era o dineiro que a intimidaba, mas o peso do papel. Fingir ser algo que non era. Entrar nun mundo que parecía frío, movido por aparencias e ambicoes. E se fose o tipo de golpe. Nos días que se seguirán, ela sentiu súa rotina perder o sabor. Os cafés parecían máis amargos, as frases que escrebía Hanao Binam con tanta inspiracao. A proposta do millonario, aínda que absurda, podería ser súa única chance de mudar de vida. Giovanna pasou noites en claro. Lembrouse da infancia humilde, das contas acumuladas, dos sonos que nunca tirou do papel. Tal vez aquele dineiro pudese mudar tudo. Mas a que custo? O millonario voltou, pacientemente, sen presao. Dise que non quería apenas unha aparencia. Quería alguén que troxese verdade para súa mentira. E que, ao vela na cafetería, soube que era ela. Giovanna buscou respostas no silencio. Sentouse socina a noite nas mesas da cafetería,
tentando entender por que aquela proposta ecoaba tanto en seu peito. Había ali máis do que curiosidade ou oportunidade, había desafío, sair da margem da propia vida. Cuando finalmente pediu para ver o contrato, sentiu o estómago revirar. Estaba tudo ali, os termos, os limites, as datas, as exigencias. Nada emocional. Apenas jurídico. Mas era o subtexto que a inquietaba, o que aquilo despertaría nela. No espelo, olouse como nao facía tempos. Perguntouse que mera a muller por tras do balcao, além da que escrebía frases en xícaras. Tal vez aquela fose a chance de descobrir. Na mana seguinte, deixou a cafetería sob os cuidados de unha colega e partiu rumo ao endereco do primeiro evento que Lorenzo mencionou. Levaba consigo a cañeta, o contrato, e Coracao batendo máis forte do que o habitual. A recepcionista guiou até unha cobertura onde estilistas e maquiadores já aguardaban. Tudo parecía unha producao de cinema. Mas o que máis a impactou foi ver súa imagen transformada no espelo. Elegante, intensa, quase irreconecíbel. Cuando a jovem entrou no salao iluminado pela luz dourada do entardecer, o tempo pareceu desacelerar. Vestia longo, moito elegante que delineaba súa silueta con sutileza e sofisticacao. Seus cabelos estaban soltos e mondas suaves, e os solos, realcados por unha maquiajem leve, refletían a mesma profundidade que ele había visto por tras do balcao da cafetería, mas agora como brilo novo, quase enigmático. O millonario, que até entao mantina a compostura de quen comanda imperios, ficou en silencio. O celular en súa mao perdeu importancia, as palabras ensayadas desaparecerán da mente. Ele a observaba como se vise pela primeira vez, e, de certa forma, era exactamente iso. Nao era apenas o visual que o impresionaba, mas a presenca. Había nela unha elegancia natural, que nao dependía da roupa ou da producao. Era a confianza serena de alguén que se reconoce, mesmo en medio ao inusitado. Por instante, ele esqueceu o motivo pelo cual estaba malí. O contrato, cuidadosamente impreso, repousaba ao seu lado, intocado. A pasta permaneceu fechada, enquanto seus ollos continuaban fixos en Giovanna, tentando comprender o que, exactamente, o había desarmado daquele xeito. Ela percebeu o olar profundo dele se perdendo no seu vestido e no seu decote, mas mantévese firme. Caminou con graca até a poltrona enfrente a dele e sentouse con calma. Había unha leveza en seus gestos, mas tamén firmeza, como se dixese, sen palabras, que ela estaba alí por escola propia. Foi so entao, após breve silencio quase constrangedor, que o millonario se deu conta de que aínda nao había entregue o contrato. Sen conseguir disfarcar o leve desconcertó, apresouse en abrir a pasta e deslizar o documento sobre a mesa, tentando retomar o controle da situación. A sala de reuniones na Torre Vitali era ambiente projetado para impresionar. Paredes de vidro con vista panorámica da cidade, mesa de carvalho macico e ambiente silencioso, onde decisiones millonarias serán tomadas diariamente. Naquela mana, executivos engravatados, asistentes atentos e directores con décadas de experiencia esperaban o inicio da presentacao da nova campana publicitaria da empresa. Giovanna entrou deslumbrante, pasos firmes e sorriso sereno. Mas máis do que súa apariencia, o que inmediatamente capturou a atencao de todos foi a forma como ela ocupou o espaco. Con naturalidade, sen esforco, como se sempre tivese pertencido a aquel escenario. Aose a presentar, súa voz era firme, mas envolvente. En poucos minutos, comecou a expor súa visao creativa para a campana con clareza e paixao.
Nao había arrogancia en seu discurso, apenas autenticidade. Ela usaba exemplos simples, mas marcantes, conectando ideas complexas a situacoes do cotidiano con facilidade surpreendente. En cuanto falaba, os solares na sala íanse transformando. Algúns, que inicialmente habían con ceticismo, trocará molares discretos, surpresos como dominió que ela tina do asunto. Outros, máis experientes, balancaba a cabeza e ma probacao silenciosa. Lorenzo, sentado a cabeceira, observaba tudo en silencio, mas por dentro, sentía un admiracao diferente pela bela Giovanna. Após o encontro de negocios, os directores conversaban entre si con entusiasmo, admirados pelo conhecimento e desenvoltura da joven. Lorenzo permaneceu en silencio por máis tempo, observando en cuanto Giovanna conversaba con algúns membros da equipe. Ela ouvía como atencao, facía comentarios certeiros e, aínda así, mantina a leveza no olar, como se nao carregás o peso do momento, como se aquilo fose apenas máis paso natural de algo maior que estaba por vir. Naquela noite, ao revisar os pontos da reunião, o millonario nao conseguía tirar unha idea da cabeza. Giovanna nao apenas superara expectativas. Ela había, sutilmente, mudado o jogo. Os días se seguirán con moitos eventos, reunións, pasellos a 2 e mangra dos reis. Nao estaba no acordo, mas resolverán aproveitar e pasear. O millonario sen perceber estaba cada día máis envolvido con Giovanna e Jacomeca sofrerá o pensar nos 30 días que estaban acabando. En un entardecer ao presenciar el mobilísimo por do sol, se beijaran pela primeira vez, fogos parecían ter sido disparados, mas na verdade era o coracao dos dois, disparados pela emocao do momento. De repente o millonario se afasta e se desculpa pelo ocorrido, se despede e vai para seu cuarto. Giovanna fica desconcertada, mas se dá conta que está completamente apaixonada pelo millonario, e deseja que os 30 días nao acaben tao cedo. Gostou da nosa historia? Entao deixe seu like e nos siga, para non perder o segundo capítulo da nosa historia emocionante.